tal, Pili? ¿Cómo estamos? Muy bien, muy bien. Bueno, por si alguén non sabe que pasou aquí, porque están vendo, que pasa aquí, que é isto? Que trío é isto? Primero de todo, Roberto, perdóname. Pepe. Sí, vai facer a promoción xa? Es que esquecemos, senón. Esta, ¿no? Es que outro día tiñamos que dicir a promoción cos nervios. Vigo, vale, 3 de xaneiro Vigo. Entradas á venta no perfil, podes vir. Moitas grazas. Xa está. Vale, que outro día, Hai que ir a Vigo. o outro día, cando estuvestes aquí, olvidastesvos de facer a promoción da actuación en Vigo. Eu tamén, eu non me olvidei, pero non o fixe. Na tua liña. Vale, pois alguén non se enterou. A semana pasada viñeron eles, Pepe e Lucas, que son creadores... Que sodes? De todos, artistas. No, de todos, no, que sodes? Artista de Pilipampín. No, tamén. Artista no. Tamén. Artistados. Pero cando, vamos a ver, cando vos piden no hospital profesión, que poñedes? Cómicos. Bueno, eso está ben, cómicos. Fan Cómicos contido, é boa xente. cómicos, fan contido nas redes sociais, e nós, como eles triunfan ca chavalada, dixémoslle, vale, se queredes triunfar máis, tedes que facer como fixo Ortiga, xuntarse con Pili Pampín e aí facerse millonario xa. Bien. O más. Facerse millonario... Vale. Entón, propuxémosles que fixeran un dos seus vídeos de comedia, un dos seus sketches con Pili Pampín. Gravastes onte hoxe. Hoxe pola mañán. Hoxe pola mañán, vale. Gravástelo, bien. Eu xo vin o sketch. Bueno, eu xo vin. Sempre tens que ver todo. Eu xo vin. Vos xo vistes, claro. Eu Tu viche o non. Pili. Bueno, pues valo ver ahora. Ai, a ver, venga, va. Valo ver ahora. Vale, isto é, ten un título. Sí. No, si é que no. Se non ten, non ten. Pita la mona. Vale. Tarde loca no tanatorio. Bueno, está ben. Porque nun tanatorio, non? Gravaste nun tanatorio. Foi nun tanatorio. Gravaste nun tanatorio. Sí, pero de tarde non que eran as 8 da mañán. Bueno, gústame máis tarde loca que muertos de risa. Sí, Sería máis, non? Sería máis. Vale. Foi moi dura a grabación. Foi duro levantarse, eu non estou Pero acostumbrada. a que hora gravaste? Empezamos a gravar ás 9, pero houve que levantar ás 8 para acicalarse un pouco. Pili Pampín levántase tarde que está jubilada. Exactamente. Claro, é unha persona jubilada. Eso que vive aquí, Sí, cerquina, que nos pero eu viñamos antes desde... das 11 non consumo. Veña, canto dura? Un minuto. Minuto. Clavado. Para o spam de atención reducido xa temos todo planeado. Que é iso, spam de... Pois que agora, se máis uns minutos xa estás en Bavia, estás mirando para outro lado. Pili, tú que non biche? No, estou deseando verlo, Estás aí a venga, por pantalla, favor. veña, vamos. A ver. Como se titulaba? Tarde loca en el tanatorio. Debut no. Pepe, Lucas y Pili, é que Pepe, Lucas y Pili parece un taller. Parece un taller de motos, ¿no? Que son os fillos, parece un taller. Venga, vou. En primicia en Land Rover, unha peza de Pepe y Lucas, ca colaboración especial de Pili Pampín, Tarde loca, tanatorio. Sinto moito, tío. Se sabe de que foi? É moi cedo, tío. Foi así de repente. O repente. Mata moitísimo. Eu quixen facer algo bonito polo teu avó e encarguei música para darlle un último adiós. Como música? María del Pilar, creo que se chamaba. Música ambiente, tranquilo. Gracias, non facía falta. Veña que chegou a festa! Esas caras que non morra ninguén, vámonos! Pili Pampín. María del Pilar, Pili Pampín, é o mesmo. Pero estamos no tanatorio, ti estás tolo, como podes... A última verbena do tío. Non vai funcionar. Que comeza. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día. Pepe, Lucas y Pili Pampín.
Oi, mira que dá... Mira dá xogo do galo aínda, O galo ten que O ainda galo dar cando moito canta galo. sigue sonando. Cantos anos ten a canción? Pois... E quen cobra cada vez que sale? Eu non. Por desgracia. Pero de quen é a canción? Xa falamos sobre. Bueno, a registrada tiña o mestre Manuel Muñiz, en paz descanse. Pois agora debías cobrar tú xa. Sí, tamén, pero dixo... Con que cobraras 10 euros cada vez que sona, eu creo que xa era bastante. Bueno, creo que temos imaxe de... Bueno, foi unha grabación divertida. Moi divertida. Moi divertida. Moi divertida. Mira, as tomas falsas. Sí, estamos metendo a taula. Pero era un tanatorio de verdad, entón. Sí, claro. Menos o morto, todo certo. E non había ningún enterro aí, non, xe pola mañá, non? No, gracias a Dios, no, porque cantar o galo cun enterro ao lado... No, aparte, se houbera un enterro, estaría xente aí, Dios mío, está aí Pilipampín, de voulle morrer o amo algo, calquera cousa. Vale, vos xa o colgaste nas vosas redes? No, aínda non. Vale, Non, pero... que foi a estrea e agora colgamos. O morto resucitou. Cando é isto? Vigo, Vigo, 3 de xaneiro. Auditorio de Vigo, a Fundación, o 3 de xaneiro. Pili, vámonos ver a Vigo? Hai que ir a velos a Vigo, Sí, por vámonos favor. ver a Vigo. Sí, sí, Veña, sí, sí. Venga, vale. ¡Aplauso grande! Pepe, Lucas y Pili Pampín.